A Deputación de Pontevedra última proposta para a consolidación, restauración e interconexión dos edificios Castro Monteagudo e García Flórez, coñecidos como os edificios centrais do Museo de Pontevedra. No solo se trata de que sea un museo estos dos edificios, sino que estos edificios tienen que tener el protagonismo fundamental y ser parte del museo. Creo que es no solo bueno para la ciudad, sino que es admirable que la persona encargada de la recuperación de estos edificios históricos de la ciudad no solo piense en dar un contenido para el museo, sino que tenga la sensibilidad de que los propios edificios sean parte del museo y sean parte de la historia de Pontevedra. O proxecto mantén a conexión soterrada dos dous edificios. Así, construirase un paso de 500 metros cadrados que os una, en lugar do de 2000 metros cadrados proxectado inicialmente. El paso subterráneo, para que haya un paso circular, es imprescindible, lo que se ha reducido a la mínima expresión. En un momento se hablaba de 2.000 metros cuadrados, ahora me dicen en torno a los 500, algo más de 500 metros cuadrados, y repito, se está siendo muy sensible con los vecinos para que eso provoque el menor perjuicio posible en los vecinos. Atendendo á suxestión de patrimonio, os edificios recuperarán a cor branca das fachadas co encalado exterior. A entrada e saída aos inmobles farase polo mesmo punto, deseñando un percorrido circular. Tamén se integrarán os xardíns do García Flórez, favorecendo o seu uso. En el García Flórez lo que se hace, digamos, es que lo que se ve ahora como un jardín que funciona un poco como un fondo de saco y al final parece que no tiene uso, porque queda un poco desintegrado. Si solo accedes desde la calle de las Flores, es decir, es una calle alta, que está alta en el medio, estrecha, con menos frecuencia de uso. Lo que se pretende ahora es que el jardín pueda ser una situación, digamos, más conectada a la trama urbana, con lo cual se favorece su uso. Segundo os cálculos da Deputación, as obras poderían comezar a finais de 2025, data que podería comprometer os fondos europeos concedidos pro proxecto, cun prazo que remata en marzo de 2026. Hay unos fondos europeos que cuando se solicitaron ya se sabía que no se cumplían los tiempos objetivos. Por lo tanto, estamos ahora mandando los cronogramas de cómo van a ser y negociando cómo va y qué va a pasar con esos fondos europeos que, repito, cuando se solicitaron, se presentó un cronograma que sabían que era absolutamente imposible de cumplir. O proxecto contempla tamén a recuperación da recreación do camarote de Méndez Núñez e a creación dunha tenda de venda de obxectos relacionados coas obras de arte do museo.